A subdelegada do Goberno na provincia da Coruña, María Rivas, acompañada polo xefe da Demarcación de Costas en Galicia, Rafael Eimil, tivo ocasión de supervisar as obras de rexeneración da fachada marítima da Pobra. Na actualidade xa se procedeu á demolición das antigas fábricas para recuperar o carácter natural da zona que discorre en paralelo á Praia dos Areos. A actuación, como ven, consiste na demolición destas antigas naves industriais situadas dentro do dominio público marítimo terrestre para así completar a recuperación ambiental para o uso público deste bordo litoral. Tras o que vai ser a demolición e que está sendo a demolición das naves, procederase a rematar a zona coa achega de area, de feito temos falado un ratiño agora no Concello, para así reforzar o seu carácter natural dentro das liñas de actuación que está a marcar o Ministerio de Transición Ecolóxica para poñer en valor os espacios naturais e o noso propio litoral. A intención do Concello é seguir a avanzar na recuperación ambiental de todo o bordo litoral, polo que o alcalde xa lle trasladou á subdelegada a posibilidade de retirar tamén o actual paseo marítimo, recuperando a zona do areal que no seu día foi obxecto de recheo. Vamos a ter unha reunión no Concello para valorar as posibilidades que existen de cara ao futuro, de retirar o paseo que temos en frente cara ao mar para recuperar máis espacio público e que a estrada principal sexa a que vai por detrás das naves. Vemos que todavía se conservan as naves que están protegidas por patrimonio, que tamén o Concello vai a buscar da maneira que poda o financiamento necesario para recuperalas, rehabilitalas e poñelas en valor como elemento patrimonial histórico do noso Concello, vestixio que queda pois da época esplendorosa que viveu este Concello a nivel industrial a principios do século XX e bueno, hasta moi avanzado o século XX as industrias conserveras de Salazón que se deron nesta zona, o famoso barrio dos cataláns. Esta actuación, orzamentada en 400.000 euros, virá a complementar o proxecto de rexeneración das marismas no que o Ministerio de Transición Ecolóxica investiu 1,7 millóns de euros para a retirada de preto de 30.000 metros cúbicos de area e a restauración da cuberta vexetal en máis de 10.000 metros cadrados de superficie.